Buenos días, familia. Levamos tempo sin sacar hamburguesa nova. E non vamos sacar hamburguesa nova. Por qué? Porque vamos facer unha petición moi especial, xa que veñen aí o Día de Todos os Santos, o Samaín, Halloween, chámalle como queiras. Vamos traer a venta ao público a hamburguesa que lle fixemos en exclusiva ao charro. E a Catrina vai estar aquí na carnicería. Carne de porco e moito cheddar. Un sabor picante increíble. E que mellor acompañamento co noso novo pan verde. Vamos alá, mirade como pringa isto, porque esta burger é unha pasada. Pois xa está, nova burger, entre comillas, novo pan, é unha maneira de diferente de disfrutar a Catrina. Mirade pa aquí como exprime isto, mirade este colorciño verde. Non vamos pegar o mordisco de sempre, vamos pegar o mordisco con suavidade. Si alguén non aprobou, ten que probar, porque isto está de mel.